López Campos celebrou o comezo do verán máis activo no Loreto, en Porto do Son. O conselleiro de Xuventude afirmou que se trata do ano no que hai maior oferta de actividades da historia. Co mes de xullo arrancou a campaña de campamentos de verán en Galicia. O conselleiro de Xuventude, José López Campos, celebrou este inicio no Loreto, en Porto do Son, coa rapazada que acaba de chegar ao recinto e onde destacou o crecemento que está a rexistrar esta iniciativa. Un proxecto que xa naceu fai anos, pero que cada ano se vai consolidando máis polo esforzo orzamentario, que evidentemente é un esforzo importante, polo éxito que ten coas familias, porque desde logo é a época do ano esperada polas familias para poder facer estes proxectos de conciliación, e sobre todo polo incremento de plazas, non? Cada ano nos vamos superando, este ano superamos o récord do ano anterior, máis de 11.600 plazas que temos nos distintos campamentos, nas distintas actividades que programamos, e donde máis esforzo facemos esas 8.700 plazas pois en estes campamentos xuvenís. Nos que se busca cubrir a necesidade de conciliación das familias galegas. López Campos puxo de exemplo as instalacións que ten o campamento do Loreto, un dos referentes a nivel autonómico. Este campamento, por exemplo, é exemplo de máis de 100, temos 120 nenos e nenas, dos cales 80 son galegos, pero outros 40 son de fora de Galicia, son de outras comunidades autónomas que veñen a pasar unha semana en Galicia, que favorece moitísimo esa interrelación nunhas edades entre 12 e 15 anos, que creo que é moi importante, non? Que traballen, que convivan e que fortalezcan tamén esos lazos de unión. Creo que, como decía antes, os campamentos de verán son unha das grandes apostas, unha das grandes propostas que fai a Xunta de Galicia. Algo que fan grazas á coordinación que hai cos concellos. Eu quero agradecer especialmente ao alcalde de Porto do Son, non só a súa complicidade e a súa intelixencia, senón o seu apoio e a súa colaboración absoluta, non? Como todo o mundo pode entender, todo isto non sería posible sen o apoio e a colaboración da administración máis próxima, que é a administración local, que son os concellos, e a posibilidade de que dispoñamos dunhas instalacións tan maravillosas como estas que temos aquí en Porto do Son para poder programar durante todo o verán todos estes campamentos. Imos a encher Galicia de actividades xuvenís. Durante os meses estivais, o alcalde de Porto do Son, Luís Oujo, agradeceu a visita do conselleiro ao municipio e destacou que a vindeira semana comezará no concello sonense a movida urbana. Que vamos a acoller a máis de 250 nenos, vamos a acoller tamén as actividades da ludoteca para o plan Concilia, que tamén vamos a acoller a 40 ou 50 nenos para que pois podan conciliar, mientras tanto non empeza a movida urbana que empeza desde a mañán. Despois, actividades na rúa, que tamén vamos a acoller a máis de 70 nenos, e, pois é un abanico de posibilidades que lle damos a todos os nenos de Porto do Son, e algo parecido a estes campamentos, e, que empecen, que disfruten de todas estas actividades que facemos no Concello. Ademais, esta fin de semana comeza Rompetiño, festival de música e deportes urbanos referente en Galicia, polo que pasarán máis de 5.000 persoas.